Bos días a todos e a todas. Pasamos a celebrar o pleno ordinario do mes de novembro, 27 e 27 de novembro, coa seguinte orden do día. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se na outra creo que faltou xente, non? A idea faltou no outro pleno, ou non? Jorge, vale. Bueno, salvo Jorge que non estuvo, algo que decir ou pasamos xa directamente á votación? Bueno, pues procedemos á votación. Aprobación da acta anterior. Listito estamos? Sí, sí, pouco. Pois eu tampouco. Pois Miro logo, pero... claro, pois Estaba. Por isto se aprobou, o sea, sí. bueno, abstencións 3. Sí, pero Jorge por no... Sí, Jorge non por estaba. no estaba, ¿no? Charo e César, Abstencións, abstenciones. sí. O punto número 2, dar conta dos decretos da alcaldía. Recibístelo, verdad? A documentación recibístela sin problema. O mellor custou un pouco abrir o post, é bastante grande. O punto número 3, post adicional 4. Están pegados. Bueno, se vai aquí na... Vou mirar por aquí polo... Decidimos, a nosa proposta de obras foi a mellora da accesibilidade na parroquia de Chaián. Aí vai dous camiños. Un deles é un camiño que había un problema, que o feito, bueno, salirá aí publicado no Facebook e tal. Pero, bueno, quero aclarar aquí tamén que ese camiño non estaba feito antes porque había un problema de cesión de terreno. Entón, bueno, pero conseguimos que o veciño, pois, cedera. A verdade é que non só está mal o pavimento, senón que é moi estreito e sí que é certo que nin unha ambulancia nin prácticamente pasa moi mal incluso un coche pequeno. Entón, bueno, eu creo que é de recibo que hai que facerlo, vale? E despois outra carretera ali no Porto. E despois a mellora de señalización no Concello refírese ao pintado das carreteras generales, o sea, da que vai os 4 camiños ao Puente de Cheán e da que entra no Cantén de Sale aquí na Cuca. E despois en Merelle, como agora aquela aldea de Merelle está facendo unha obra, bueno, está a Xunta facendo un acondicionamento, e quedaba un cachiño moi pequeniño pola parte de arriba, a salida á Noia. Entón, para que quede esa aldea rematada para unha temporada, esperemos que sea así, pois decidimos meter aquel cacho pequeniño, que é aglomerado. Eso son as propostas do equipo de goberno. César, non sei se hai algo que... neste caso é algo de sempre, son obras bases que non fomos consultar nem nada, pero son obras que sí son necesarias. Entón, temos que votar a favor. Son obras que hai outras máis tamén, pero estas mesmas son necesarias a mañana. Sí, de feito, íbamos a meter un gasto corriente, pero decidimos meterlo en obras porque eu creo que as que van son totalmente necesarias, están aí para ver, e decidimos eso. Charo. Pois nós tamén vamos a votar a favor porque creo que ninguén discute da necesidade da presencia destas obras, así como moitas outras, claro está, que ao mellor podese estar de acordo ou non con que sean as máis prioritarias, pero bueno, a favor de todas as obras. Jorge. Eu tamén vou votar a favor, pero neste punto de sinalización, iso tanto se perde a cabo vai ser moi tarde, e xa é moita falta hoxe en día xa a sinalización. Non, tiña que estar feito. A ver, a mí gusta me reconocer a verdade, é así. Porque isto é tal, cando se vai a pintar as vías, xa pasou. Home, esperemos que da Diputación contesten pronto. Tan pronto mellor o tempo, pois que se pode facer. Prioritarias que debían estar sinalizadas. Totalmente de acordo. Es despois deste año, o sea que en enero lo aprueban, en mayo se pode hacer, Esperemos que na primavera poidamos. O problema é o inverno, que sempre é o problema que temos aquí, sobre todo que hai moitas nieblas e tal, é totalmente necesario. Aí estamos todos de acordo. Quizá
hai que reconocer tamén ás veces as cousas, pois quizá podemos priorizar a mellor noutro posto e metelo antes. Non foi así, e, bueno, rectificar de sabios e decidiu meterse agora. Repito, unha vez que poidamos, que a prova de Diputación é que nos poidamos xa será a primeira que quitemos, porque é totalmente necesario. Bueno, entón procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é o apartado de mocións. Empezamos polo grupo do BNG. Se queres dar lectura... Si, vou ler, o sea, non, a moción un pouco longa. O acordo, teñen a todos. Moción relativa á reivindicación do día 25 de novembro á necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Entón xa vou directamente aos acordos, como xa, bueno, que deberán ter todos xa listas. Sí. Entón, hai tres acordos. Instar a Xunta de Galicia a adoptar as seguintes medidas. Primeiro, atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización nas actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e singularmente pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a plataforma dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. Segundo, impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para o Centro de Información á Muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de Centro de Información á Muller, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecarregados. Impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIN, do Centro de Información á Muller. El terceiro e último, reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e brindar a protección deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Bueno, esta moción, bueno, pasou o 25, foi esta semana, nós estamos a 27, pero bueno, os acordos que se solicitan son para os seguintes anos, que é dicir, chega a tempo ainda que xa pasara o 25 deste ano. Bueno, eu creo que sí é necesario, porque, bueno, o goberno da dereita sempre son máis reticentes a invertir cartos neste tema. Entón, creemos que é necesario, como ben di o Consello de Contas aquí, que o marca aquí no primeiro punto, que é o que recomendan eles. Entón, bueno, propoñemos isto que se decide. É instar a Xunta de Contas a... Sí, sí. No que é. Vale, pois, A ver, eu penso que todo o que se poida facer para erradicar esta lacra e todo o que se poida mellorar non se pode votar en contra, con lo cal vou votar a favor. Jorge. Eu tamén vou votar a favor que non se den pasos atrás nos dereitos todos que xa temos consolidados. Bueno, pois nós, do goberno, sí que é certo que ten a súa razón de ser esta moción, pero, bueno, tamén constamos que a Xunta de Galicia está mellorando moito nos orzamentos, aumentando os orzamentos nos CIMS. Este ano, de feito, pola Mancomunidade de Ordes
agora mesmo non teño os datos, pero creo que en 100 e pico mil euros para reforzo de persoal. Bueno, evidentemente que todo parece pouco, é algo que todos temos, penso que ninguén pode estar en contra disto. Pero, bueno, ainda así, hai algún dos puntos nos que discrepamos e, bueno, nós ímonos a abster. Entón, procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? 8. A seguinte moción está presentada polo Unión por Traza, que é Xarilena ou... Pois como que irades, non sei se xa estes Sí. ou xa, bueno, se queredes leo os acordos ou os acordos que propoño. Teñen a todos. Temos a todos, Pois, se aleron... reflejase na acta, ademais. Sí. Vai se reflejar todo na acta. Bueno, eu quixera que virades esta moción xa non como políticos, senón como persoas, pais, nais e veciños deste concello. Bueno, é un caso de necesidade urgente e penso que bueno, que é un neno e que non se pode descuidar por parte do concello das organizacións políticas tampouco. Bueno, César, algo que decir a moción de Charo? Sí, nós desde logo estamos de acordo con esta moción. Bueno, un rapaz que necesita unha cuidadora é necesario. Bueno, sabemos que, claro, ten un costo económico, evidentemente, pero, quero dicir, hai cousas que están por encima do económico, entón, non sei, desde logo vamos apoiar esta moción, porque, bueno, é un caso un pouco sensible, que é necesario apoiar. Jorge. Eu tamén vou apoiar esta moción, son conocedor dese caso. Penso que esa persona necesita apoio de xente cualificada, porque hoxe en día, a hora do comedor, xente que non ten experiencia ten que facerse cargo do mesmo. Entón, vamos a apoiar esta moción. Bueno, por nós vou expoñer o que... Primeiro, gustaríame preguntarle a Charo se falou co centro ou esta moción propuxo falando coa familia, se falou co centro educativo, coa dirección. Falei coa familia. Digo porque eu, dado que presentou a moción, eu fui ao centro a preguntar, e ese caso, como di Jorge, nós tamén conocemos, o neno xa estuvo no pai, e coñecemos de primeira man o caso e as necesidades dese neno. Que pasa? Eu non sabía porque, como ben sabedes, é a competencia da Consellería de Educación. O Concello único que pode prestar é apoio a nivel axuda política a intentar facer forza para que iso se leve a cabo, para que lle poñan un cuidador. Pero, repito, eu digo personalmente porque é algo que é un tema moi sensible, creo que todos temos que estar aí, non? Bueno, tuvemos varias reunións, non só dese neno, de outras cousas, de outras necesidades, xa a principios de curso, que precisaban profesores de apoio, desde aquí prestouse o apoio, falouse da Consellería, reunimos co Conselleiro, ao final, pois xa reuniu dos profesores. Neste caso, eu sí que acerto que, ata que venga a súa moción, non era coñecedora de que facía falta un cuidador, porque nesa aula teñen unha L, un PT, unha profesora de apoio e a tutora. Nesa aula en concreto. Porque fun ali e falei ca directora, bueno, o equipo directivo todo. E comentáronme que xa fai como 2 semanas que teñen pedido un cuidador, que desde a Consellería a inspectora que lle dixo que seguramente lle iban a conceder,
hoxe pola mañá me ven a chamar por se tiñen algunha, se xa lle comunicaran que lle deran ou non para ver con unha seguridade aquí de decir unha cousa ou outra. Ao final dixeme que ainda non o sabía, pero sí que é certo que eu pedí reunión co conselleiro antes, o conselleiro de Sanidade, para tratar con el varios temas, entre esos, si mentras tanto me impoñen, entre os temas que lle leu, un deles é ese. E, bueno, eu considero que penso que lle van a poñer. Pero, bueno, que seguiremos luchando desde aquí, pero tamén deixar claro que o Concello non ten competencia nese sentido. Non temos competencia para poñer ou quitar cuidadores. E do Concello non se pode poñer unha persona para cando é unha competencia da Consellería de Educación. Entón, no noso caso, nós ímonos a abster da moción. Por eso está pedido e porque esperemos que así sea, que lle den. Si no caso de que lle denegaran o cuidador, está claro que no próximo pleno poderei aportar datos ou incluso pedir apoio do Goberno Municipal en pleno para que así sea. Perdón. Sí, pode. A ver, é un tema urxente, realmente urxente, porque ademais este está, a ver, como decirlo, está acarreándolle problemas de salud a maiores a este neno, bueno, pues as circunstancias que viven no colexio, co cal eu creo que é un tema urxente. Non, pero si lle transmitiron desde ali, desde o centro. Está transmitido desa maneira, dese xeito. De feito, o que si me comentou a directora, que no comedor, que ten un profesor que come no comedor precisamente, que ahora mesmo os profesores non están comendo no comedor do colexio, bueno, teñen que traer a súa comida, e hai un profesor que si come ao lado do niño para que este vigilado. Eu constame de que están facendo ben no centro, pero repito, falei onte con eles e hoxe outra vez. Esperemos que se solucione canto antes. De todas formas, decir que eu personalmente vou estar pendente dese caso, de que no momento en que podamos axudarlle non vai haber ninguna dúda. Vale, sí. Bueno, o centro está facendo o que pode, porque eu sei, porque a miña muller traballa aí, está facendo cargo con ele o mellor que pode. Non está pero un son profesor. personas que... Non está un profesor. A mí foi como comentar, non é? Sí, pero outras veces unha das cuidadoras do comedor que se facía cargo dele. Eso non me convencía. Outras veces escapa para na cociña, outras veces, bueno, é unha cousa. Sí, claro, evidentemente. É un tema delicado, porque é un neno con un problema. Pero son persoas que non están cualificadas xa, que se ven impotentes ás veces, seguramente. Sí. No, bueno, pues, a ver, que nós en contra desto jamás íbamos a votar, está claro. E, bueno, decilles que é un tema moi sensible, eu creo que é unha das cousas que debemos estar, dependentemente das ideoloxías, todos de acordo. Claro, pero supoño que, a ver, non ten nada que ver con tema político, pero supoño que isto se vexa desde outro punto de vista que non sexa... Bueno, pois nada, repito, si de feito o meu teléfono está aí, dixenlle á directora que si non tiña ninguna solución a semana que ven que me chamara para poder, pero de feito xa digo, non sei cando me van dar cita, porque solicitei a cita onte a raíz desta moción e máis por outros desperfectos que hai no colexio, e se non me solucionan, eu vou apoiar o grupo, está claro. Bueno, votos a favor? 3 e a terceira. Vale, bueno, agora, antes de pasar ao apartado de rogos e preguntas, decir aquí tamén que informarvos que nos próximos días procederemos a constituir a comisión informativa esa que se aprobou a proposta no outro pleno. Bueno, como ben sabedes, está unha persoa de cada grupo. Do noso grupo imos poñer a Pepe Xuncal, despois está unha persona da plataforma e máis un bandeiro. Entonces, vais a convocaremos para constituir a comisión, pero gustaríame que se meteran por registro as persoas que van a formar parte da comisión, vale? Porque así se queda aí registrado e pronto. Non sei se podemos facer un modelo para meterlo. Por el grupo
grupo Unión por Trazo va a estar presente tal, pero el grupo PSOE Sí. es eso, nada más. Para que consten los nombres para el día. Ya crear los nombres y demás por un decreto, es eso solo. Si no podéis, pues el día que Oye, que a que Constitución tal, vale, pero... sí, non vira propósito. Pero bueno, si podéis mandar un escritito de cualquier manera diciendo quién va a estar presente, por lo menos el PP, porque el PSOE Unión por Trazo y César lo tienen fácil. Bueno, eso sabemos, a plataforma tamén xa me mandou vai ser a Manci, vale? E despois, bueno, reuniránse cando sea necesario. Esperemos que tardemos. Non hai noticias, non hai novedades. Non, pero na comarca están. De feito, en Curtis xa temos permisos para implantar un. Bueno, veremos o que podemos facer. Nada máis, pasamos ao apartado de logos e preguntas. Empezamos por o BNG. César tuvo ben de meter as preguntas por escrito, que me parece perfecto. Non para ser xa registradas. Sí. Vale, vou empezar pola pregunta relativa á primeira diagnose cualitativa para a elaboración do Plan de Igualdade de Oportunidades entre Mulleres e Homes do Concello de Trazo. Esta primeira diagnose é un paso importante de cara ao Plan de Igualdade que se prevé realizar desde o Concello, un plan moi necesario para establecer políticas e medidas que promovan a igualdade e intenten reverter a discriminación que tradicionalmente sufriu a muller, especialmente a rural no noso Concello. De acordo con todo o escrito e tras revisar o informe de conclusións da devandita diagnose, o BNG formula as seguintes preguntas. Unha das fortalezas indicadas na área 4, participación social, é o aumento da participación das asociacións nas actividades organizadas polo Concello. A que actividades se refire, cantas e cales son? Outra pregunta. Dentro tamén da área 4, cales son os contidos e cal é o obxectivo do programa Encontro nas Parroquias? Outra terceira pregunta. Na área 5, violencia de xénero, recóllese como unha fortaleza dentro das actuacións para a prevención o foro do antigo alumnado. Quen participa nese foro? Coñecen todas as persoas que forman parte deste antigo alumnado? Se non é así, como poderían coñecer e participar nela? A cuarta e última, nesta mesma área, afírmase que o Concello desenvolve campañas de sensibilización que implican a toda a poboación. Cantas e cales son, en que consisten cada unha delas? Bueno, aquí quería decir, resaltar primeiro o traballo que fai a técnica de igualdade, que, fixo aquí un traballo bastante ben elaborado, un traballo que nós lemoslo, por eso xamos aquí uns preguntas que temos aí unhas dúas que non sabíamos así moi ben a que se refire. É un pouco por ter a información. O traballo está tremendo, un traballazo, que hai que darlle unha boa a técnica de igualdade, porque considero que, nós mirámoslo, por eso temos estas preguntas, que de todo o traballo que se fixo, non máis temos estas pequenas dúdas, que, era por tamén un pouco traelo e facer publicidade deste plan, este traballo que fixo esta rapata. Nada, un pouco eso, se resistir un pouco por se quedar un pouco o tempo a ter a resposta, se é que están especificadas, con preguntas que non están, son poucos con están sin especificar, non ten. Tampouco non é unha crítica ni nada, é só un pouco de información. Oxalá todo o mundo lera como lemos nós, tan así ao miúdo. E nada, non sei se xa miramos máis ou... Sí, eu, menos mal que o aclaro agora aquí, agradezco moito que o aclarar, porque a verdade é que a pregunta, cando a vin, chocoume un pouco, porque eu sinto-me tan orgullosa de ter unha técnico de igualdade nun concello tan pequeno, facendo o traballo que se fai, porque constame que hai concello bastante máis grande no que non se traballa aquí.
Por eso, alegro-me xa que o dixera usted, porque o traía aquí para decirle que a técnico de igualdade fai o seu traballo de forma impecable. Daí a transparencia que mandounos, a nós tamén, mandounos, é un borrador, vale? O plan de igualdade ten que vir a pleno, de feito ten previsto traelo en breve, estaba elaborando. E, bueno, repito, alegro-me porque fai o traballo de forma impecable e faino con coñecemento das cousas e faino con rigor e desde aquí teño que defender o seu traballo como de todos os técnicos que teño no Concello, vale? Entonces, chocoume un pouco que o BNG me trouxera isto, pero bueno, ahora quedou aclarado. Hai moitas horas de traballo detrás. Sí, facer un plan de igualdade deste tipo non o elabora calquera, leva tempo traballando nel. Traballou con todos, entrevistou a todos os traballadores do Concello, entrevistou a vos, creo que a todos, non? Da oposición. Non sei se lo mandou a los encuestados. Sei que alguno de vosotros estaba. Bueno, sí, ves, se lo mandó a todos os encuestados para que opinaran. A ver, a entrevista o que quixo ela facer como unha radiografía, unha percepción do que se percibía a desigualdade de xénero neste Concello, as carencias que temos. A ver, é un borrador, é un plan, é unha diagnóstica cualitativa, non é cuantitativa, e iso vai vir despois no proxecto, no plan de igualdade, cando aprobemos no pleno. Bueno, eu o que si lles digo a todos que intentar seguir participando e facer unha reflexión colectiva donde poidamos analizar polo miúdo o tema da desigualdade que pode existir dentro do noso Concello e da realidade de cada parroquia e de cada persoa. Eu espero que vai haber mesas de traballo, espero, estou segura que vai ser así, que todos podemos ter propostas a esa mesa, que todos podamos aportar algo para a técnico de igualdade, pero non é para ela, senón é para todo o Concello. Podemos aportar entre todos e facer as cousas mellor. Seguir impulsando as políticas de igualdade, digo abertamente, foi algo, unha aposta miña, é algo do que me sinto orgullosa, porque realmente desde fora as cousas ves de unha maneira, pero a veces agora xa mellor, é certo que non é fácil estar de alcaldesa sendo muller, é un episodio si todo medio ao principio, agora menos. A xente tamén, pois, agora cambiou moito, vai cambiando, a sociedade vai cambiando, pero ainda así non hai que baixar a garda, e polo menos tratar de que os nosos nenos e nenas, pois, teñen un mundo mellor do que tivemos nós hai moitos anos. Bueno, despois na participación das asociacións que me preguntaban, un claro exemplo foi, por exemplo, cando empezamos a facer o entroido, a traballar do entroido, onde viñan que, bueno, un entroido que é noso, que facemos para as asociacións do noso Concello, pois vese claramente onde participan un amplio número de homes e mulleres. Eu creo que tamén é unha maneira de ver que é posible a convivencia e traballar xuntos. E, bueno, sobre todo, agradecer aquí a Asociación de Mulleres que temos aquí en campo, sempre se implican en todas as actividades que se fan. Unha das cousas que me gustou moito que fixeron foi cando se fixo no mes de xullo a convidada de Ochada, pois elas viñeron, puxeron o seu stand, as súas cousas que fan, as súas manualidades, e parece que foi interesante. E despois, bueno, referente ao programa dos encontros nas parroquias, pois, a ver, normalmente van mulleres, vale, cando fai as súas reunións. Eu convido vos tamén que se algún día, cando ela teña eses encontros nas parroquias, que normalmente publicos, pois, se vos queredes acercar, sería bo para que virades o bo que é que estar ali, escoitar as mulleres, sobre todo as mulleres de antes, que veñen de outras realidades, de outras situacións. Máis que nada é fomentar a labor social das mulleres, poderá
un pouco, sí que encontras, eu sei no porque eu sí que algún encontro si existín, e desde todo, hai de todo. Entonces, ela procura axudar e facilitarlle apoio. Eu creo que é unha cousa moi boa. Iso referente ás parroquias. Despois falou do foro do antigo alumnado, non? Sí, con eso, quero dicir, unha... Eso será unha proposta. Ese foi... Quere participar, pero non sabía de... Sí, bueno, eu preguntei, porque aí preguntei era porque non sabía moi ben como enfocar a pregunta, non? Ela traballa moito no colexio, un nenos da ESO, entonces, nas mesas de traballo que convoquemos podese solicitar información e ver o alcance da situación. Entonces, ela sobre todo porque traballa con nenos e nenas do colexio. De feito, leva agora 2 semanas que vai casi todos os días, traballa con todos os cursos. Entonces, bueno, eu creo que eso que é bom. Sí, como fala do antigo alumnado, era por saber se existe ese foro, por poder participar. Agora, cando aprobemos o plan, vai haber, repito, nas mesas que se convoquen, aí é onde se poden aclarar de todo isto. Vale. Despois as campañas, bueno, as campañas conmemoras o día 8 de marzo, o 25 de xo, Día de Diversidade Sexual, o 15 de outubro, Día Internacional das Mulleres, o 25N, despois realizase diversas actividades dirixidas á poboación. De feito, houve unha exposición aí, pero que ainda está na Casa Amarela. Defendemos os dereitos das persoas LGTBI, visibilizar a importancia que tiveron as mulleres no desenvolvemento social e económico de Trazo, que eu creo que todo o mundo sabe que as mulleres do rural facían algo de todo, e facemos ainda o día de hoxe, que é moi importante. Bueno, favorecer e visibilizar o coñecemento das formas de violencia machista. Eu creo que é unha maneira, o que se fai sobre todo é falar con esta xente e escoitar os problemas que tiñan, que teñen, é algo que a mí tamén parece moi importante. Non sei se queda algo por aí. Nunha palabra, pois, eu creo que promover unha cultura igualitaria é do que se trata entre todos. Igualitaria, nin mulleres nin homes, iguais. A palabra é iso, iguais. E non máis, bueno, despois tamén se fixeron as campañas esas, que colaboramos na difusión das campañas impulsadas pola Diputación da Coruña, que son as de Ser e Sentir, as de Fronte, tamén colaboramos con eso. Bueno, resumindo nunha palabra, creo que o traballo está feito de forma impoluta e perfecta. Cando aprobemos o plan, definitivamente verémoslo, e esperemos que sirva de moito para todos nós. Vale, moi ben. Que tuvo ben falar do tema. Sí, parece que... Sí, tamén me alegro que esta pregunta viñera, pois, pola miña parte, tamén me alegro. Sí, resaltar un pouco tamén o traballo da Reunión. Sí. Este é un traballazo que... Por eso a mí doiume especialmente na miña pregunta, porque eu sabía que do vosso grupo eso parecíame moi difícil que fora algo negativo. Por eso repasamos todo o miúdo, as cousas. Está ben, así falamos de varias cousas, tamén se sabe que é un borrador, sabes que vai haber unha mesa onde calquera dúda, calquera axuda que podamos prestar, as persoas que estén na mesa, pois vais a facer. E dentro do Concello ela está aí para cando se precise, cando vexamos un caso que ten que ir ou actuar, ela está aí, e como técnico, repito, como técnico defendendo esta materia, a primeira. Sí. Todo fe. Vale, outra que tiña registrada, outra pregunta. Pregunta sobre as actividades juvenis no Concello. O Concello de Trazo conta con varias actividades infantís de índole deportiva, cultural e social. Algunas das cales están incentivadas desde a Deputación. Tamén existen actividades culturais, deportivas e sociais para o público adulto. Non obstante, a poboación juvenil e adolescente
No noso Concello non contan con actividades propias pensadas e enfocadas para eles como público objetivo principal. A adolescencia, a primeira etapa da xuventude, é unha etapa crucial na vida das persoas na que se establecen vínculos con territorios e cos persoas en as que se tece a rede de amizades. Por iso é importante que esas redes teñan arraigo, poden desenvolverse no Concello e que a súa ausencia non sexa un motivo máis para que a mocidade se sinta excluída das actividades do seu propio municipio e se vexa na obriga de buscala en outros lugares. De acordo con todo o descrito, o BNG formula a seguinte pregunta. Desde a Corporación Municipal existe un plan de actividades para o público adolescente e juvenil, en caso afirmativo cales son, en caso negativo valoran a posibilidade de desenvolvelo a medio ou longo prazo? Pois a verdade é que non, creo que todo o mundo é coñecedor de que non estamos facendo nada para eso, estamos traballando nele. Estamos traballando para poder apertar alguna cousa para este tipo de rapaces e rapazas, pero sí que a verdade que é unha asignatura que temos pendente. Sí, pasa moitos sitios, están enfocados en xente maior e os cativos. Temos a población tan envellecida que centrámonos moito na... Sí que é certo, ese tamén é unha autocrítica que fago, que é verdade. É certo. Pero bueno, que estamos traballando neso, de feito, ojalá houbera unha asociación juvenil para poder que aporten ideas e tal. Bueno, é unha das cousas que temos pendentes, pero que estamos traballando nela. Vale. Bueno, en algún momento temos Había alguna outra. idea ou eso. Había outra pregunta, non? No. Tamén lles agradezco, ten algo de madrugada, sí. Tamén lles agradezco que si alguén pode, de outros grupos, poden aportar ideas para este tipo de rapaces e rapazas, pois si tes hai un... Pero faina así. Que fagas que teñen a todos? Faina que se recolle tal cual, é que a mí parecíame que eran 3. Sí, é verdade. Pero non la tiña... Como son en cambio de... Eso, pasamos. Toma, claro. Sí. Pregunto pola situación do programa Madrugadores. O programa Madrugadores, tendo en conta o horario de inicio do colexio do noso Concello, é unha ferramenta imprescindible para favorecer a conciliación familiar. Ademais de ser unha obriga, se queremos que a veciñanza escolarice aquí os seus nenos e nenas. A Corporación Municipal expresou o pasado curso o seu compromiso co programa Madrugadores para que non tivesen que sufragalo íntegramente as familias. De acordo con todo o descrito, o BNG formula as seguintes preguntas. Como valora o goberno local o funcionamento do programa Madrugadores? Concedeuse algún tipo de axuda desde o Concello para o programa Madrugadores? Se é así, que axuda en que prazos? En caso negativo, ten pensado facelo? En que prazos? Bueno, Madrugadores está levando a ANFA, axudou de primeiro ano, porque non tenían ningún tipo de subvención, entón o Concello deu unha axuda, pero solicitaron a Xunta de Galicia unha subvención e xa están disfrutando, sí. Creo que os pais aportan unha pequena cantidade, hasta onde eu sei teñen 13 nenos en Madrugadores, a verdade é que está funcionando, debe de estar funcionando moi ben. Nós, para opinar de como valoramos, a valoración a nivel Concello é boa porque é algo que creo que axuda a que os nenos non vayan a outros colexios de fora, que non había antes, e polo horario, pois, levámonos a Santiago ou outros tipos de colexios, non? Pareceme que foi unha iniciativa moi boa por parte da AMPA, creo que o están gestionando moi ben, non hai ningún tipo de queixa, ningún tipo de problema, e agora, repito, recibiron unha axuda da Xunta de Galicia, entón, nos, está subvencionado por a Xunta, pois non lle damos nada este ano. Os pais, repito, creo que poñen unha pequena parte, non sei exactamente a cantidad que poñen, pero bueno, que ben, moi ben. Eu falei ca AMPA para preguntarle cantos eran, porque empezaron con 7, creo, e van en 13. Sí, había visto en 13.
Polo que me di, porque a valoración ten que facer os pais e máis a AMPA, nós como non a levamos directamente non sabemos. Pero bueno, creo que a valoración é boa por parte das familias. E nada máis, nos agora mesmo non lle aportamos nada. Vale. Outras preguntinhas que teño aquí. No campo de Fogo dos Seixos houve unha subvención. Bueno, no campo de Fogo dos Seixos que había unha subvención, bueno, Sí. non parece que se desestimou. Primeiro, que din que estaba convocado, ou sea, pedida a subvención para o campo de Fogo dos Seixos. Ese campo non se cambiara de nome. Sí, Sí, pero oficialmente non. sí, Antonio Andrade, sí, se figura así está mal. Si está como Seixos. Pois se figura así está mal, porque agora é Antonio Antonio Andrade. Andrade. Pois Nas foi un erro. actas que mandaste, Pois foi un erro noso. se pon sempre subvención do campo do Seixos. Agora é Antonio Andrade, de feito, fixamos ali... Non, Non, pois foi un erro do Concello, sí. Hai que cambiarlo. Hai que cambiar porque esa subvención foi tal. Non, pois foi así a xunta, seguro. Sí, seguramente, sí. Agora non é Eu o... vino sin as actas que había. A ver, hai que Porque entender el que... técnico le puso... Claro, fai pouco tempo, hombre, claro, o técnico seguro que non... En los planos y en todas esas cosas. Non é de aquí o técnico, Los porque eso, sexos. e nós a verdade non nos fijamos moito. Non, hai pouco tempo e tampouco foi Sí, claro. pero eu a primeira vez que o sí que eu vin, tampouco me dei conta despois. Claro. Claro, es que ahora que lo dices, sí. Sí, Antonio Andrade. Error de todo. Vale, a subvención se tiña dúas partes, para cambiar un teito ao rollo. É de eficiencia enerxética. ¿Mm? De eficiencia enerxética. Un bombardecador e cambiar un teito. Claro. Iso vais a facer igualmente, non? Vai ser retomar a subvención agora outra vez porque sí que é certo que xa salirá a licitación e todo, pero na ata de replanteo detectaronse unha serie de erros no proxecto que nos iban a cargar problemas, entonces tuvimos que desestimar. De tiempo y de tal. Pero apareció Uralita. Había que... Se supone. Y claro, el permiso de la Uralita xa che elevado. As subvencións teñen un plazo, e non se iba a dar feito un plazo porque xa non chegaban La materiais. mandaron en agosto para noviembre. Pero bueno, vai ser retomado en breve. Esa obra hai que facer. Vale. Quer dizer, as dúas partes As dúas vais partes. esperar a subvención. Sí, depende de cando saia a convocatoria. En principio, ese tipo de subvencións suelen salir, digo suelen porque non o sei, pero normalmente todos os anos salen a mediados de diciembre. Vale. Entonces, imos a esperar. Si non sale en diciembre, igual temos que facer un orzamentos propios para algún tipo de arranxo ali. Pero, bueno, en principio imos a esperar a que saia a convocatoria, tamén a ver como ven a orden, porque cada ano cambian as bases, entonces temos que ver tamén. Vale. E outro punto. Vin que se reunira co presidente da Federación Galega de Fútbol hai cerca dun mes. Bueno, pregunta se chegaron a un acordo co Concello de Trazo ou... A ver, eu transmitín as necesidades que hai por dous equipos. Digo dous equipos porque, a ver, hai moitos equipos, pero hai o Trazo e o Recimo. E transmitinlle que para nós é moi complicado gestionar 3 campos de fútbol, dous deles, pero unha de erva natural que xa é inasumible o gasto para nós, o custo de mantemento xa é inasumible, e hai o outro campo, o de Cheán, que ten a erva bastante gastada porque é un campo bello. Si que é certo que lle pedín axuda, que lle mandar uns presupostos e a ver se nos poden dar unha axuda, pero bueno, é unha entidade privada e invertir no público é complicado. Entonces, pues, estamos aí falando... Pero claro, sí que é certo que as cousas non se fan de un día para outro. E bueno, hai un equipo que xa lanzou un comunicado dicindo que tal. Bueno, eu... mellor fora que presentaran por aquí, eu xe lle podía explicar, non falaron con nós. Bueno, non pasa nada. Eu, cando me teñan a ben, falamos e digo o que hai. Estamos traballando para conseguir o orzamento. Os orzamentos do Concello, todos sabemos cal é.
E o custo que temos agora no SAR tamén lo sabemos, ou digamos saber. O custo da luz digamos saber tamén. E claro, tenemos que priorizar. Eu digo que a ningún de nós, os que estamos aquí, eu como alcaldesa e calquera dos concelleiros, tanto da oposición como dos nosos, pero sobre todo os que estamos gobernando, o que queremos é ter os veciños contentos e felices, é que non nos den problemas. Pero querer non é poder ás veces. Entonces, o problema que temos é ese, que falta de orzamento, hai que buscalo, petando nas administracións, no das administracións, incluso na Diputación, e a ver se entre todos podemos arreglar, o que máis quixera eu, que mañá xa mandar para uns albañiles, pero claro, o que é a erva do campo, casi cada vez a 100.000 euros. Porque ademais agora, parece que a partir de 2030 o caucho vai estar prohibido, xa hai que meter, cando se meta, hai que meter un césped xa que cumpla, porque senón... Entón, bueno, son varias circunstancias. Eu entendo o enfado deles e de verdad que eu os entendo porque, oye, eu sei como está o campo que eu digo. Pero, ahora mesmo non se pode. Isto que sí que é certo que teño cita pedida tamén co Conselleiro de Deportes e a ver se podemos entre todos, pois, entre algo que aportemos nós, algo que aporte a Diputación, algo que aporte, pois, tenemos que entre todos a ver se conseguimos, pero non é porque non queiramos. Eso está claro. Vale, e a parte xa do todo o resto neste campo, estou a ler outro día vendo, o tema da instalación eléctrica que va un escándalo. Sí, fomos esta semana a miralo. Todo un día mirando o cuadro, onde entran as luces, xa non sei. Pois o cuadro, antes estive dando cursos de electricidade no hospital, e aquele cuadro de digo, tanto o cuadro, despois o tema do alumbrado, hai un poste que non tomo de caso se digo. Con eso estamos estes días. Eso había que mirar, o cual está peligroso. Sí. En calquer momento. Sí, pois estamos traballando neso. Os electricistas, pero sí, eso sí que se vai a cambiar. Eso é algo xa, o sea, xa parte do resto principal. Bueno, eu tamén quero dicir desde aquí, porque como sei que isto queda grabado, despois non quero que se tergiversen ni que se manipulen as cousas, quero dicir desde aquí que o Concello non gestiona os campos, pero sí corre con todos os gastos. Luz, agua, mantemento, desperfectos, todo, absolutamente todo. A parte dunha subvención que se lle dá a cada un dos clubes, a partes iguais. Cobran os dos clubes igual. É o gasto de luz. E gustaríame que viran os recibos da luz. Entón, non é que o Concello non faga nada. Eu vi moitas críticas por aí e todo o mundo se subo ao carro. Porque claro, cando é unha cousa boa nadie se sube, porque non crea morbo, non hai vidilla. Vidilla é cando é todo negativo, Entón, eu entendo, nós somos políticos, estamos aquí e estamos porque estamos, non? Pero hai que dicir a verdade sempre, non se pode, porque cando se pon, non fai nada, o Concello non fai nada, e ve esta señora que explica, pois esta señora vai explicar aquí a unha persona que dixo, a ver que te vi no próximo pleno, vou explicar, e non trouxen os datos, porque non nos dei conseguido. Esta semana foi bastante liosa de traballo e non demos conseguido os datos dos gastos que ocasionan cada campo. Pero creo que os veciños souberan o que aportamos todos os veciños, non aporta o Concello somos todos. E o orzamento é de todos, e os campos son de todos, e os gastos son de todos, e os beneficios son de todos. Aquí é de todos, non é do PP, nin do Bloque, nin do PSOE, nin do non por trazo, non. Os campos son de todos e os cartos son de todos. O Concello paga, non, o Concello non. O Concello contribui, pero o Concello gestiona, pero os cartos son de todos. Entón, non se pode dicir que non facemos nada, porque, pois mira, agora imos facer 3 peinados ao ano dos 2 campos de erva artificial. Eu invito a que vexan o que costa. Eu invito tamén despois a que vexan. Eles, claro, eu entendo, estou a favor do deporte, ojalá tuveramos máis, ojalá non fútbol, porque fútbol creo que se nos chega, pero ojalá tuveramos outro tipo de actividades deportivas que non temos. Vale, pero eu tamén non vou sacar un comunicado, non imos quitar un comunicado dicindo todo isto, vale? Pero que ustedes que o saben. Entón, cando hai esas críticas e cando vos din, mira, non fan nada, e mira, que gastos tengo aquí polo campo? Que gastos teño? A mí gustaría que me dixeran, porque eu, en realizar o comunicado, se nos reunimos aquí todos, pois aquí pois todos, non hai ningún problema. Eu traio datos, se eles traen outros, vale, pois non teño nada en contra nada, ao contrario, e desde aquí non quero que despois vayan publicando a alcaldesa, non estou en contra, estou dicindo a realidade que hai.
hai un gasto nos campos que está asumindo o Concello. 3 campos, 3.000 personas escasas, 3.000, 3 campos de fútbol, 2 de césped artificial, un de erva natural. Fixeron sanarse nos 3 campos, no de Antonio Andrade menos, pero no de Chaián, eso sí que eu sei, Mariño creo que sabe mellor que a mí, porque no vou de setembro, eu creo que o teito de ali da entrada foi a 10.000 euros, non? Sí. Entón, non poden decir que non se invertiu, o que non pode ser é que lancen o bulo, é que todo o mundo vai en bandada dicindo, pois mira ti, que bien estamos aquí protestando, que ben. Non, a mí non me parece lógico. Eu nunca vou contestar, e digo eu personalmente, e aos meus que sempre digo que non entren ao trapo desas cousas, vale? As cousas hai que ir de frente e decirles. Dixen a unha persona do equipo, dixen, vais a arranxar os vestuarios e os baños, están lamentables. Eu sei como están, porque eu vinos. Pois, pero claro, non é, hoxe digo que mañá xa está feito. Non, hai que buscar, hai que facer un proxecto, hai que pedir presupostos, e hai que buscar unha empresa que o faga, que hoxe en día xa casa é unha lotería, encontrar unha empresa que che paga unha obra rápida. Entón, bueno, eu aclarar eso, que non, a veces, non porque vaiades esteades na oposición, non se fai ben, cando se atiza e nun clamor social que empezan, pois non, pois dicir, mira, bueno, o Concello fai o que pode. Resumindo todo, o Concello fai o que pode, non o que queremos. E iso vai ser aquí, podemos gestionar mellor ou peor, vale? Pero neste caso, podemos asegurar que no tema dos campos de fútbol levo máis de medio ano partíndome a cara con xente, pedindo en todos os sitios, pero non a vemos para mañá. Ao final teremos un campo bo, pero nós non podemos quitar do orzamento municipal porque non dá. Que nos a día de hoxe pagamos unha barbaridade de SAF, todo o mundo sabe, e non podemos quitar de cousas básicas para iso. A ver, veremos, pero cando se pode, claro. Bueno, é iso, non... sin ningún tipo de connotación. Vale, a min dame igual os dous equipos, pero tamén entendo que se houbera un equipo solo, seguramente podíamos telo mellor, claro? Se non é cousa nosa. A gestión dos campos non a levamos o mantemento. Nada máis. César. Vale. Eu non me falei dos cuadros dos... Non, bueno, pero eu digo isto porque, claro, todos son rebolo, todos somos conocedores deso. Claro, a ver, eu que vou contestar? Que non queremos facer, non é certo, non podemos. Cando poidamos facerlo, é que estamos traballando a tope, pode asegurar que sí. Vale, outra cousa. Zonas vulnerables sin nitratos. É algo nada? Non, nada. Non. E a plantación de blanide? Falar, bueno, xa preguntei varias veces. Faltaba lle el permiso? Ten todo. Agora ten todo. Primeiro estaban xa plantando. Sí. Xa están... Permiso medioambiental, todo. De augas, todo. Vale. Outra cousa. O pexón. Como están? Que raro. O pexón, como tedes caso, é a cousa máis importante que é do que hai que facer, é no que hai que traballar para solucionar estes problemas dos campos de fútbol. Hai que empezar polo pexón para aumentar a poboación e ter máis ingresos para poder arranxar estas cousas. Ese é un gran problema. Vou seguir insistindo. Eu non insistiré se non facer nada, pero vou insistir. Pero a primeira cousa que fazer é a partir de todos os problemas das carreteras que de campo de fútbol todo dan a raíz de que temos pouca poboación. O Concello, claro, é o mesmo Concello que caixa 3.000 hectáreas que caixa 5.000. As carreteras son as mesmas, os campos non son os mesmos, pero os ingresos son moito menos. Sí. Está claro. Vale, e outra cousa, que vin que se mercara é unha retrocargadora, así usada. Unha solución. Sí. Unha solución. E quen vai traballar con esta máquina? Hai
xente do Concello para... En principio non decidimos. Non se sabe. Estamos aí traballando no tema, sí. No próximo pleno creo que xa pode ir. Porque esta máquina non se ten. Ainda non me Si, pero non pode conducir a calquera, hai que ter un carné ou algo para... Non sei, non ten problema. Especial? Non. Calquera persoa É unha pode. retroexploradora, non? Un Pero digo que era traballador carné do de conducir cun B1. Claro, calquera persoa pode... Calquera traballador do Concello pode conducir. Que sepa andar con algo, claro. Si, é verdade. Sí, Pode porque ser. si voy yo, igual hay un riesgo. Vale, unha última cousa, tema SAF, que entrou unha empresa nova aí fai SAF, 3 meses, e parece que hai moitos problemas, non sei se agora vos consta, De momento. tanto, a min fixaron chamar tanto de usuarios como das traballadoras. De momento, non temos, por escrito aquí non temos nada. Pois, esta cousa parece bastante... Están co cambio, supoño bastante que boa. empezaron en setembro, non? Empezaron en octubre, creo. En octubre. Me parece. O a finales de septiembre. Ainda Claro, leva están pouco tempo, estarán con facendo cambios de cambios. turnos, con que hai xente que non quere traballar máis que a mañán, con que... Nós por escrito non temos nada. Pero por escrito aquí non hai ninguna queja. Pero dos usuarios tamén. Sí. Pois, Usuarios e traballadoras, porque traballadoras mandan traballadoras a casa sen ter coñecemento do paciente nin de nada, entón, claro, é un estrés porque non coñecen a medicación da persoa, non coñecen nada, chegan a casa sin saber absolutamente nada. Pois... Eu precisei tamén que teñen verdadeiros problemas para buscar xente para traballar, e xente de baixa para cubrilas, claro, é complicado. Eu creo que é complicado gestionar isto. Sí, Pero non o sei. Pero Pero, bueno, chamarei a Sí, coordinadora da zona e preguntarei. Aquí había traballadores que non traballaban en festivos nin en fines de semana, negámense. Digo cho por poner, que si me dis quenes son, non o sei. Non sei que xa fai anos que había problemas desos. A mí non me comentou tamén outro día unha traballadora, pero non... Sei que hai traballadores que Preguntoume tamén se había 46 horas semanales, bueno, están incumplindo acordos que estaban firmados, era un pouco tempo. Bueno, se non teñen nada, por pronto lle vai chegar. Vale, pois si, chegará por escrito. Lo que te digo que desconozco ahora cómo organizaron eso, pero aquí siempre hubo problemas con algunos trabajadores porque se niegan a trabajar los fines de semana y demás. Claro, encontrar un trabajador solo para los sábados no es lo mismo que darle unas cuantas horas garantizadas, ¿sabes? Pero ese problema existía. Pero non sei agora como solucionario, tens que falar con servicios sociales porque eu falo de escoitar, entendes? Que, quero dicir, tamén un problema de cando as traballadoras quedan sin un usuario que quedan sin esas horas, pois, bueno, aí que están incumplindo a acordo para volver a dar horas. Non sei, aquí o que se falou ca empresa na última reunión que tivemos antes de empezar, o que se dixeron aquí vão tratar de acercar os casos, de non ter que teñen que facer tantos kilómetros. A mí eso parece unha boa idea, a ver se vai ser eso o que está causando algo de revuelo, non sei. Bueno, xa nos chegará. Sí, xa lle mandarán, pero bueno, tanto dos usuarios como dos traballadores, creo que está a cosa eso, queda un pouco tempo, pero bueno. Queres que che diga o que costa? Queres que che diga o que costa este ano? Eso sí o sei. 480.000 euros. Eu outras máis a cabeza. Esa margen de cualquiera. Simplemente por deciros lo que hai. Estamos pagando facturas de 40.000 euros al mes. Sí, bueno, eso está claro que Ese é un dos problemas. Tela, é un problema que ten todos os concellos. Como non se
como non nos solucionen desde arriba, isto vai mal. Pero é ao margen, é un comentario que me sale eu agora, Eso xa sabemos. porque boto as más a cabeza. Xa sabemos que é un gasto terrible. É E terrible. que asumir formamos un trama da Xunta da Luz. Non, e o Estado. Tanto pase de todo. Teñense que poñer de acordo, porque... Bueno, pois nada, xa traen noticias porque... Sí, claro, sí. sí. Bueno, pero pois nada, traballaremos en conxunto, non vai haber ningún tipo de problema. Vale, nada Traballaremos máis. ca empresa ou co cada casa. Mais, Te mataches. Se Sí. non cumplen. Sí. Sí. Charo, por favor. Vale. Eu vou acabar pronto, pois se non traigo. Non traio deus. Bueno, en relación a este tema do fútbol tamén rogamos ao Concello que, bueno, intente tratar na medida do posible o deporte do Concello por igual, neste caso os equipos de fútbol que intente, pues, bueno, tratalos por igual. Eu creo que eu non sei, a desigualdade que ten un equipo do outro é o campo. É o problema máis gordo, porque o campo desgraciadamente é a ferramenta que teñen para ir xogar, non? Eu creo que agora mesmo o problema que hai é de instalacións, a diferencia, pero o resto, as subvencións cobran os dous equipos exactamente o mesmo. Pagase aos dous o mesmo. Non, a desigualdade que pode haber é nas instalacións, pero as instalacións xa estaban así cando nós chegamos aquí. Este campo é moi diferente de Chema, de Chema moi bello, repito, e ten moita falta de arreglar, non nego eso, sabe, digo de corazón, non nego eso. Que va a haber 10 anos. E hai moitos nenos que van xogar ali, sí, ou 10 anos. E claro, necesitan as millores. E imos tratar por todos os medios de facelas, pero pouquinho a pouco na medida das nosas posibilidades económicas, que o problema que temos nós é o económico. Xa. Pero claro, como acabo de dicir a secretaria interventora, facturas de 40 millóns de É sal, que me asuste. pero bueno, sí, eu acepto o robo e Sí, tomo a ver, nota e poden transmitir desde os grupos políticos vosos que o Concello ten toda a vontade de arreglar, cando Sí, bueno, podemos. pois é un campo bo, pois que poidan xogar aí ou vou entrenar aí, non? Sí, Se pero- outro non está en condicións ou pode haber xa lesións, xa falamos de temas importantes, quer decir que non Pero, sei, a Mire, os eu- equipos... Sí, eu entendo que simplemente falan... os traigo así. Sí, no, Sin pareceme máis. ben, Sin máis historia. pareceme ben e está ben que se impliquen en cosas que realmente son boas para o Concello, deixando de outro tipo de trapalhadas, eso está ben. Pero, repito, é que meter un equipo en concreto ten dous campos, un de artificial e un natural, e usan tamén os dous equipos, por iso digo que desigualdade non vexo onde, porque os paus nenos pequenos están usando o polideportivo, gestionado polo Concello, a ver pagar o Concello, as instalacións en paso o Concello. Quero dicir, eu creo que dentro do Concello non sei por que se creou ese malestar tan grande, non o vexo. É que veñen a entrenar, hombre, non sei, eu creo que iso é complicado, porque ademais, Las escuelas deportivas. claro, como para gestionar así, iso vai ser moi difícil. Non digo que non se poida, pero bueno, que o transmite está ben. Aí queda transmitido. Outro tema é se está previsto facer algo ca antigua escola unitaria de Castelo, que aquelo está para que haxa unha desgracia. Esa o antigo local que está... Sí, a escola está así. Eso está técnico facendo un proxecto de derribo que temos que Sí, que aquilo, canto antes, o vallalo, facer algo, porque hai unha desgracia e vai... Que se desconectou a luz. Pois... Sí, está técnico Xa se municipal. anulou a luz e todo, Xa. porque ainda tiñan un cuadro ali. Sí, pero bueno, só falta que se metan ali algúns chavales ou Sí, no, nada, está esa prohibido, desgracia e bueno, depois vai Desconectouse a luz polo peligro e obviamente tal. sobre o tipo de goberno, eso está claro. No, sí, totalmente necesario. Vale. Pois quería preguntar tamén se está funcionando a depuradora Chayán, que me imagino que sí. Sí. Vale, que está, para cantas aldeas está funcionando en principio? Ahora mismo dúas. Temos un proxecto de meter outra. Bueno, temos o proxecto feito para meter outra, pero bueno, o custo é elevado. Non sei, agora mesmo non lle sabría dicir as casas que hai conectadas,
Pero non sei, teria que mirar. No, bueno, o tema é que este funcionando, porque había aí atrás que, bueno, que as plantas que habían... No, pero ao que reviviron bastante. Reviviron, sí, sí. bastante, sí. Sí, morreron moitas, pero no, de momento non está dando problema. Vale, despois a outra pregunta era tamén, como, bueno, xa preguntou César un pouco, eu, máis que nada, era cal é a necesidade de trazo de comprar unha retroexcavadora? Hombre, pois eu creo que bastante necesidade. Estamos metendo bastantes cartos en apertura de cunetas, limpeza das vías cando chove, cando hai temporal. Eu creo que un concello rural como o noso, con tantas pistas que temos de monte, eu creo que esperemos que sea de gran utilidade, para iso pedimos. A ver, outra pregunta tamén era se tiñamos personal capacitado para manexala, pero bueno, xa preguntou César, así que queda respondida. E despois, mirando os pregos na plataforma de contratación, vin que se daba unha gran importancia ao taller máis cercano. Perdón? O taller máis cercano. Sí. E quería saber, cal era un pouco o motivo, porque realmente o precio parece que non. Entonces, está claro, se o taller está cerca donde está a retroexcavadora, supoño que será máis fácil o transporte e todo, digo. O mantenimiento. O mantenimiento, todo. Cobranse por desplazamento, non? Eu creo que... O mantenimiento, en definitiva, é sendo mal, nada máis, non? Por lo que quero recordar. No, pero o mantenimento todo, mantenimiento de sempre, claro. Pois hai que... Bueno, creo que... Todo tipo de garantía. A garantía, vale, sí, claro, a garantía, sí. A ver, decía máis que nada por o precio, porque verdad que me parece un pouco cara. E sabe canto costa unha máquina nova? No, pero bueno, esta con 20 e pico anos e con tanto traballo encima, pois tamén me parece bastante cara. Canto costa nova, se conta? 100 e mucho. 100 e pico. Vale, parece ben. Sí, E usadas? A ver, eu estou dicindo o que a miña percepción. Xa. Eu tamén lle pregunto, para decir que é cara. Despois, Hai que saber o que costa. A miña seguinte pregunta é se vostede sabe de quen era a retroexcavadora antes de comprar. Non sabe. Porque digo Eso ven con segundas, fale claro, que eso ven con segundas. Non ven con segundas, é unha pregunta. Porque non teñen algo que ver. Non tendrá algo que ver a compra desta retroexcavadora con que haya sido propiedade da empresa dun político dun concello veciño da súa mesma cor política, non tendrá nada que ver. Eso. A ver. Usted sabe quen se lle comprou? Esa máquina. Nós non sabemos onde é. A pregunta está clara, Está en la eu plataforma. busco unha resposta. Pois non ten nada que ver. Está na plataforma Si que ten algo que si quere aclarar, non ten nada que ver. Vale. Nada que ver. Pois xa está. Está contestado. A ver, remato Volve como vía segundas, ve como vía segundas. Remato dicindo que Que cara? penso que se invirte demasiado en certas cousas e despois non hai cartos porque realmente fai falta. Usted sabe que se ve como subvención. Sabe canto lle custou ao Concello? Canto puxo o Concello? Eu digo... No, dígame, canto puxo o Concello? No, dígame, canto lle custou? Puxer o Concello, son cartos... No, puxeron Son cartos Usted ten que vir con datos. que non... Agora, dígolle que me diga canto lle saliu a retroexcavadora ao Concello, cantos cartos. Eu digo que son cartos... Non son 40... No, pero Eu digo que dígame. son cartos que se invierten donde non... Eu quero que me diga canto lle custou ao Concello, porque queda Eu digo grabado. que son cartos que se invierten donde non se deben de invertir e despois non hai cartos para outras cousas. Podo facerlle unha pregunta? Acabou a miña intervención. Podo facer unha pregunta? Bueno, próximo día está Usted sabe que hai moitas pistas con necesidade de arreglar. Usted sabe que as pistas de Zahorra, principalmente, estropeanse polo medio por non estar as cunetas limpas. Usted sabe que se temos que facer unha limpieza de cunetas, temos que pagalo se non temos esa máquina. Por lo tanto, eu creo que Mire, esa é unha forma... con respecto a eso, digo, temos un montón de maquinaria que está aí parada todo o ano as cunetas sin limpar. Como cal? Cal, que maquinaria pode limpar cunetas? O remolque do tractor. Bueno, pues Dígame. tómeno a
a coña. Home, Chara, que me digas que cara a retroexcavadora, eu quero que me digas, por favor, que en canto lle saliu a retroexcavadora ao Concello. Pero é que dá igual o tema de que... E miramos, vamos a ver, perdón, e miramos as facturas. Estuvemos falando ao principio dun neno que necesita unha axuda urgente, non se pode prestar. O Concello non podemos coller. Non pode. Non. Vas a meter na Consellería de Educación. O Non colexio pode o Concello prestar unha axuda momentánea, puntual a esa persona. Non. Usted non está de acordo con limpiar as cunetas, non? Quedou claro. Perdón? Non está de acordo con limpiar as cunetas. Perdón? Digo eu. Con que as Que limpiamos? borrada acabo de decir? É que con que as limpiamos se non temos unha mista? Non tiña maquinaria para limpiar as cunetas? É con que? Para desbrozar? Non tiña maquinaria para desbrozar? Non tiña maquinaria? O desbroce non ten nada que ver con limpiar a cuneta, xa. Ai, non. No. Ai, bueno, ao mellor sí. Cuidado, igual estou engañado. Non, Char, da igual, non pasa nada. Eu tamén teño bastante desconhecimento de eso, pero teño que botar mal de quen sabe. Entonces, vámonos a fiar de quen entende, porque eu tampouco, a mí se me diz que a cara da retroexcavadora tampouco sei. Se cara xa barata, eu teño que fiarme. Pois debería de saber. Hombre, a ver, escoita, unha máquina. Debería de saber. Pero repito, digo por si publicas que a máquina costou 40.000 euros ao Concello, non é verdade. Primeiro sabe o porcentaje que puxo o Concello e despois poñemos, vale? Porque o Concello... Non se preocupe, eu non lle vou dicir, pero cerciórese en canto lle saliu ao Concello de Trazo a retroexcavadora, porque hai unha subvención detrás. E este Concello, e todos os pequenos, cada vez máis, porque estamos asfixiados, porque ben acaba de escoitar a secretaria interventora, estamos asfixiados económicamente, porque hai moitos gastos. Se non traballamos con subvencións, estamos abocados a morrer, porque aínda así costa no moito traballo. É que temos maquinaria parada para limpar as conectas. Entrar en un debate que non son preguntas, non son debates, non hai problema, non? Pero que eu creo que lle busca quitar rendimento. Sí. Ojalá sea así. Eu espero que sí, os veciños irán dicindo. Correcto. Mais, Nada máis, por hoxe nada máis. Jorge? Bueno, vou tratar de ser máis breve posible. Va a ser pesadinho. E a aldea de Sarteilla está no olvido. Vai ir agora neste post que acaba de vir o post da Diputación. Oremos, Apuntada aí que hai que levarlo, porque agora prometíme aquí no pleno. Post 2026. Despois, outra necesidade. Ali no campo do baile de Xarestre é un peligro absoluto. Vai haber vivo a morte ali. Ali debes poñer unha banda rugosa e incluso mover a señal de stop un pouco para arriba, a ver se o ven, e así a xente deixa de saltar o stop. Aí ahora cando... Eu varios días levei a puros ali, eu personalmente me veo moitísima máis xente. Aí a carretera vais a arreglar. Gasto por concello e podes evitar unha desgracia. Esa carretera está xa licitada, No, está para arreglar. pero... E cando se faga a obra, pois procuramos mirar Porque ali a señal de stop igual é ben Aí- un pouco porque non se ve. aí Está como non o fagan, como non fagan, Isto é todo unha Sí, municipal. sí, sí, Vale, sí, vale. é nosa. competencia do grupo. como non fagan caso a unha banda rugosa, Eso. Gusto está ali, pero Pero por menos poñelo Pero ni podes o poñer non se ve. de Cabaleiros é unha carretera principal da Diputación, está o stop e saltan xe diante dos morros. Claro, ti con eso que faz? Podes poñer unha banda rugosa, oblígalos a frenar, pero é a única, se non queren parar, non paran. Se poderan mandar tráfico para ali, pero a competencia deles. Xa toda leche. Despois, outra pregunta. Hai alguna novedade sobre os arranxos no Centro de Saúde Agro-Mestre e aquí o Instituto? Pois mira, precisamente no Instituto chamouse, chamei personalmente a semana pasada, según me dixe a directora hoxe, creo que foi o martes, viñeron medir outra vez, no Instituto baixo. O antes había unha poza d'água no grau. Na de música é onde Pero o creo que está. centro médico corre algo por as paredes abaixo, visto... O centro médico teño cita co conselleiro a semana que ven, porque mandouse o orçamento, mandouse o presuposto das obras, quedaron de ver e ainda non aparecen. Entón, a semana que ven, teñen cita, reúno con el, creo que é o mesmo, só que teño que mirar un día desa semana. Está mal, a verdade. Se a coronia polo baña baixa outra vez, porque se baña o eterno problema de todos os invanos. Despois, ali na Chonia había que estar a Diputación, porque a auga da carretera vai con garaxe ali, se podía facer
O pasada... Ali xusto na chave da casa. O pasada a nosa tapa. Non máis arriba, xa unha parte as parte arriba. Onde da Juan? Si, abaixo da casa de Pedras. Falamos co capital da zona. Porque non hai... Igual, e a auga vai, se ela non ten ali algo, vai por baixo, vai por garaje. A carretera está máis alta que o garaje. Como facer, intento facer unha calle, se é posible. E entre para un garaje, vi. Un tubala. Vale. Despois... Parece lamentable que se sacaran as pancartas subidas ao Mateo, non sei quen foi, por a visita de Rueda. Pero iso non é certo. Nos non, Nós non. Alguén a sacou. Non, alguén tuvo que aclarar tamén, alguén tuvo... A culpa levou que quen que tiña. Porque eu sou un miembro de Protección Civil, e nós non sacaron ningún para nada. Mandei eu por privado que aclarara. Había unha orden estricta de que non se quitaba. Ás 9 da mañá ali, montamos o chiriquito, pudemos por ali de seguridade, e non arrancamos ningún pancarta. Jorge, pero estaban en propiedade privada. Nós non nos podemos quitar en propiedade privada. Jamás podíamos facer eso. De todas maneiras está mal feito, aunque viña Rueda, as pancartas por aquí. Pero que crees que foi por Rueda? Escoitan, Que crees que foi por Rueda? É que dase moita cosa. A mí constame que a persona que votou creo que non sabía ni que viña Rueda. Fue un señor que pertenece a una No, organización pero si é verdad, pero de verdad que pensas que a Rueda lle importa que estén as pancartas? Está a diario, las de alto e detrás todos os días. As que oen todos os días, esa é unha tontería. Oye, estuve por dentro da iglesia, unha persona que lle trouxe un cartel, e mirou, non meteu no bolsillo, e despois cargamos por aí e dixeme, isto que é? Pois é isto. Él está por encima de todo eso. Pero non le bachedes vos a culpa. No, sí, ao principio sí. En principio sí. En principio botaban a culpa. No, porque se supo quién fuera. Sí, pero non. En principio botaban a culpa a Protección Civil, recibindo órdenes. Órdenes por detrás. Sí. No es verdad. Cando había ao contrario, non tocar nada, non pasa nada, e non pasa É nada. menos no privado. É menos privado, xa nin de cuenta. Eso, non sei, bueno, eu teña a miña sospeita de quen foi, pero sí, por voluntad propia, sí. Por voluntad propia. Se indagamos un poquinho xa... E despois, canto aos campos de fútbol, deles a pedir axudas, e sobre todo vestuarios e eso, a decentalos. Claro, estamos A neso. nosa xente vai por aí a outros sitios, e non ten nada que nos buscar aquí. Calquera deles, non Chayán, o do trazo tampouco é moi por vestuarios. Non están ben? Pintaronse o ano pasado. É máis facer uns aseos públicos nun sitio accesible, non? Pois eso, sería boa idea. Pero pedindo axudas porque o Concello sabemos que non. Claro, é o que falamos, é que nós desde aquí temos que tirar de outras administracións, non damos. Sobre a retrocargadora, se lle dá unha utilidade, penso que ten moito traballo no noso Concello, muchísimo. Se non o fai, pois seguimos aquí no plano debatindo estas cousas. Nós compramos a intención de que traballe. Comprar a cartos tamén, que se está pagando a empresas. Sí, son caros. Paganse moitas horas. Eu digo que a retroexcavador fai traballo. E nada máis, por a minha parte nada máis. Vale, moitas gracias a todos e levantamos a sesión.